Lina ten moita sustancia e moitas vitaminas. Ti cala, pringalla. Sí, alcalde, sí, non te preocupes. Sí, ali estarei, gracias. O alcalde invitoume a comer. Xa sei que un pai ten que estar máis tempo cos fillos e que eu paso demasiado tempo fora da casa, pero hoxe non vou poder sentar con vos. Que moito! Non fai falta que choredes, Por que te convidou o alcalde? Porque convidou as persoas máis... As máis larpeiras. Non, as máis importantes da vila. Xa sei que convidou as máis importantes. O que pregunto é por que te convidou a ti? Precisamente por iso, guapiña. Ah, claro. Podedes encargar a comida no suizo? Sí, empanada. Comer empanada é o meu deporte favorito. E polo con fideo. Xa vexo que seredes moi felices en min. Non, papaiño. Comer empanada e ver a tele tranquilamente amólanos moito. Poñémonos tristísimos. Que o pases ben co alcalde. Que lles poño, señores? Dame un paquete de caramelos. Que sexan dous. Moi ben. Caramelos selectos para unha clientela selecta. Gracias. Hasta logo. Vixo no xornal, Balbina. O alcalde dá un xantar con máis de 40 convidados. Sí, xa o sei. As autoridades comen moito e ben, pero nunca no voso bar. Tampouco mercan as revistas no teu quiosco, Tuto. As revistas non, pero o fío do alcalde merca aquí as gominolas, E no asunto das paparotas do concello digo eu que podías facer algo, non? Xa me gustaría, pero que? Move as túas influencias, muller. Don Nicanor e malo abogado lévanse ben co alcalde, non? Lévanse, sí. Pois que falen con el, que lle fagan propaganda ao bar. Terei que falar con eles a ver se me botan unha man. Claro, muller. Hola. Trouxese as cebolas, Balbina? Sí, traio cebolas e máis traio unha idea. Podemoslle pedir a Pedro e ao padre Nicanor que falen co alcalde para que nos contrate algunha das súas comidas. No Suizo? Con Pereira facendo das súas? Miro, pero ti que fas con todo iso? O que dixo o padre Nicanor, combate o pecado das angulas. Da gula. Iso. Pois bonita maneira de facelo. A que sí? Como as racións son tan grandes, quitolle un pouco cada prato, para que así os clientes non se dean esas cheas que dan os xoveros. Pero ti estás mal da perola, non, moinante. Leva iso para a cociña, veña. Que o leve Mónica, que para iso está. Vostede neste bar non move un dedo, verdade, xefe? Claro que movo. Pois non se nota. Porque movo os dedos dos pés, pero dentro do zapato non se ven. Veña, leva a fonte para a cociña, veña. O alcalde moi liberal, pero non sei se lle gustará que Pereira lle coma do prato. Copa, copa, mano a mano, este brindis va por ellos. Nos hicieron sus esclavos y nos gustan sus cadenas. ¡Yeah! Vas facer que me poña colorada. Sí, non sabía que foses tan vergoñenta. Eu póñome colorada cando se me irritan os oídos. Aquí están as birras. Oi, pas pallás. Eu necesito 2 caixas. E ademais, unha de auga e 2 de fantas e tamén viño. Vale, para, moto. Que son un currante, só teño 2 mans. Pois cando fun contigo ao cine parecía que tiña 7. Sempre me trae as caixas de unha en unha. E así non hai maneira. Para ter todo xunto necesito un axudante. Pois leva Pereira. Mero. Estou vos oindo, E nada de facerme cargar con pesos, que xa estou farto. Nin que cargases con tantos. Como que non? Tesme como un escravo. Só pensa en facerme levar cousas de aquí para lá, mesmo nas festas familiares. En que festa che fixen eu cargar a ti con nada? Na festa da tía Luisa, todos ali pasando ben e contando chistes, e ti veña con Miriño, levas a caixa para ali, Miriño, carga coa caixa. O único que contaba chistes eras ti, fozón. Era o enterro da tía Luisa, por iso tiñas que cargar coa caixa. Como nunca me explicades nada. Estás feito un artista, colega, e tes pinta de non cargar moito. Pois a estas 2 labercas tampouco as teño visto eu cargar con pesos. E o pesado que sempre temos polo medio non conta. Cala, lercha. Recoñece, Miro, estás moi abandonado. Pero que dis? Estou en plena forma. Xa, sí, pero en forma de que? En forma de balón de praia. Que cales, caquetúa? Come como un descosido, non levanta o cu
E así está. Forte como un carballo. Fofo como unha bolsa de gusanitos. Miro, aprende de mí, mira este corpo. De ir de un lado para outro, levantar, baixar caixas. Entendes? Mira estes músculos que se parecen aos do actor este tan coñecido. Este actor, como se chama? Estás pensando en Charlotte? Ui, que carallo. Marcho. Pasqui, tráeme todo o que che pedín, Hei de facer o que poida. Ti, pelou, a ver se faz algo, Axúdame a colocar as cadeiras da terraza. Eu xa coloco esta. Oh, isto é o colmo. Levas toda a mañá no bar e non te vin traballar nada. Son tan modesto que só traballo cando ti non miras. Terá morro. Os clientes tampouco traballan. Eses pelouros pasan o día sentados comendo e bebendo. Os clientes non veñen aquí a traballar. Ai, non. É logo a que veñen. Pois a tomar café, por exemplo. A tomar café. Coitadiños. Eu a tomar café non viría, pero haberá máis cousas na carta. Me cajo no mundo. Me cajo no mundo. Ti neste bar estás de vacacións permanentes. Veña, arriba. Paso aquí as vacacións. En vez de ir de cruceiro por Monforte e aínda por riba critícasme. Por Monforte non se pode ir de cruceiro, Miro. Non hai mar. Ese é un detalle sen importancia. O fillo de Pura, panadeira, paso o día a comer e a dormir e non vos oín criticalo. Porque ten 3 meses. Porque ten 3 meses. Porque ten 3 meses. Excusas. Que, Balbina, conseguiches algo comigo? Sí, perdé la paciencia. Teño aquí unha revista que te pode axudar. Trae unha reportaxe sobre como aprender a comportarse. Ai, sí, é que na escribiu algún psicólogo. Mais ou menos. A ver. Como conseguir que o seu compañeiro estea sentado, deitado, con correa, sen correa... Oh, tuto. Pero esta é unha revista sobre cans. Pero son trucos faciliños, Eu creo que con pouco de paciencia Miro pode aprendelos nun par de meses. Mira, menos bromas, que a min todo isto non che me fai gracia ninguna. Vale. Espera, Balbina. Déxame que te axude. Ai, moitas gracias, Paulina. Ai, atés. E todo isto despois de correr 10 kilómetros ás 8 da mañá. Sí? E non estás cansa? Cansa, todo o contrario, que me sobra a min é enerxía. Ui, pois a min o deporte. Pois todo é empezar, muller, e senta moi ben. A min nunca me chamou a atención. Iso sí, abre o apetito unha barbaridade. Por certo, non terás por aí unha empanada? Sí, se esperas 10 minutiños, podela levar directamente do forno. E polo con fideo? Tamén. Espera tomando un refresco, En un momentiño xa cho preparo todo para levar. Vale. E Miro. Traballando. Traballando voluntariamente. E que fai? Vixía as empanadas que hai no forno. Está preocupado porque lle parece que están dando moitas voltas. Voltas ás empanadas do forno. Muller, ele estaba mirando para a lavadora. Lévalle un refresco a Paula, anda. Que fas, Mir? Nada. Buscándolle os buratos a este queixo suizo. Este tipo de queixo non ten buratos. Non. E ademais, ti para que os queres? Eu para nada, pero para algúns clientes. A parte dos buratos é precisamente a máis rica. Mira, deixe o queixo en paz, e non toque las empanadas. Muller, é a 1:15 e non comí nada dende a unha, teño fame. Deberías mirarte nun espello. Mire, pareces unha bola de unto, un saco de touciño rancio. Iso de bola de unto e saco de touciño rancio non será unha indirecta. No. Porque a min as indirectas non me gustan nadiña. Quero ver como te pos a traballar agora mesmo. Traballar? Pero é que estou moi canso. Pois como estaremos nós? Sí, ti faita vítima. Bolas dúas ben que o pasades, cociñando, fregando, sirvindo, levando as contas, mixiricadas. Pero eu teño que estar aquí todo o día, pendente do negocio. Quen te vería se correses 10 kilómetros como a Paula? Polo menos estaría máis delgado. Non lle viría mal mover o corpo. Mover que corpo, Barajota? O teu, lapabroas. Un pouco de exercicio. Sí, exercicio. Non quererás que me poña a correr por aí como un parvo. Para vostede correr como un listo sería difícil. Cala, lagarta. Facer algo de deporte é xusto o que ti necesitas. Sí, non me faga rir. Falo moi en serio. Sí, moi en serio. Ai, dache risa, no gallán. Pois mira, mañá mesmo empezas a correr. Ala, para que rías con motivo. Mañá mesmo. Vaya parvada se cho corre.
Marchando unha cervexa para un campeón. E ti que? Non tiñas que estar traballando na oficina? Sí, pero teño que facer unhas probas. Que probas? Xa que o dis, vou probar unha necoriña. Ti sempre tan gracioso, mona. E con fame, e con poucas ganas de traballar. Estás feita unha adiviña, irmán.